Ola, boas noites. Estamos con outro vídeo en directo, hoxe dedicado ao equipo dos herdeiros e herdeiras de Dais, de Lalín, da comarca do Deza. Non me vou enrollar moito porque temos que falar un pouquiño rápido con eles porque teñen que ir dormir, xa me avisaron. Entón, vou quitar a, o, a coña, non vai a ser que se me marchen antes de tempo. Para a xente que non sexa moi, que non este moi ao tanto dos equipos, pois vamos a facer, xa vos din entrada. Esperade, cuidado. Aí. Os herdeiros de Dais é o equipo de Lalín da comarca do Deza, que aí o vedes, no centro de Galicia, en vermello, collendo tamén, pois eso, Lalín, Agolada, Silleda, Vila de Cruces, toda esa zona, non? É unha población 40 e pico mil habitantes, máis ou menos, pero está aberto algún emigrante que ande por aí tamén que queira participar. Falaremos ahora con eles, pero o primeiro que quero dicir é que temos por fin, despois dun estancamento bastante prolongado, 100 seguidores no canal, a ver se hai xente que se apunta para animarmos. Sorteo, que se leva moito nestas cousas. Cando cheguemos a 200, sorteamos entre os que sexan seguidores do canal un balón de fútbol gaélico e deixo vos escoller o número 4 ou o número 5, o que gañe. Entón, sorteámoslo aí con un vídeo aí, con notario non, que cobran, pero con todo honesto total, o que gañe, levo para el. E yo fago chegar a casa. A ver como yo fago chegar para que non me coste, pero facémoslo. Entón, temos a Daniel Santalla e a Laura Nercellas, que os teño ali castigados co micrófono apagado, e vamos lle dar paso porque senón é un pouco peñazo isto. Entón, xa lles activamos e aí estades, rapaces. Hola. Hola, Pablo, que tal? Boa noite. Oesnos, Laura? Hola, sí. Sí, estás Boas aí, noites. habiliteche. Moi ben. A ver, o primeiro que vos quero preguntar, despois xa vos deixo un pouquiño falar libremente, pero quero vos preguntar unha cousiña, porque non cheguei a preguntarlo nunca. De onde ven o de Dais? Supoño que terá algo que ver con Deza, pola proximidade, pero que ven sendo eso? Sabedes, algún de vos? Eu non o teño tampouco moi claro, pero hai como unha lenda ou bueno, que ao parecer Dais foi un dos fundadores mitolóxicos pois desta comarca. É unha das versións que hai. Que incluso pois que din que Deza, o nome que lle dá nome ao río que atravesa a nosa comarca, e polo tanto lle dá nome á comarca que ven de ese Dais. Pero bueno, non deixa de ser eso, é unha versión que hai aí e non está moi claro. De feito, eu teño investigado así algunha cousa buscando en internet e falando con algunha xente, non se sabe moi ben de onde ven ese Dais, pero o sea, que sería como un personaxe lendario que estaría na orixe da mitolóxico que lle dá un nome ao río Deza e a nosa comarca, sí. É iso, pero bueno, que non está para nada claro. O escudo é un dos máis bonitos para o meu gusto. A ver se podemos ver aquí. Sabede quen é o autor deste escudo? Sabedes? Creo que Santi, non? Santi Rodríguez Toupa, sí. Sí, noso colega Santi Rodríguez. A verdad, isto é o petroglifo, non? Este coñecido, non? Sí. El é diseñador gráfico, entón por eso nos fixo esta maravilla, que é para min o escudo noso como ti dixeches, é moi fermoso. É unha segunda versión, non? Había un previo, non? É unha segunda versión porque o primeiro que se fixo só tiña ao principio o club só foi masculino, o sea, fundouse coa parte masculina, só poñía herdeiros de Dais, este fixos a continuación para englobar os dous. Para min é moito máis bonito, ademais, pois o que diste, esta parte do centro está relacionada con petróglifo e queda moi ben. Moi ben. Estades agora de inicio de tempada en plena captación, non? De xogadores para renovar e ampliar na medida do posible as plantillas, non? Como está a cousa? Como pode facer un dezano? Chámase dezano? Ou decense? Dezao. Como pode facer un dezao para aproximarse ao equipo e incorporarse aos adestramentos e
e ver se lle dá para participar na Liga. E mira que camiseta ademais tamén. Bueno, ahora é distinta, non? Espera que teño por aquí. Ahora, que tedes ahora? É que teño aí as fotos que me pasou. Ahora dos Ahora esa é a xogades actual. con este, non? Sí, sí, sí. Bueno, para gustos. A min gustame moito, con cadros. A verdade é que me gustan moito. Sí, sí, a ver. Pero bueno, respondendo á túa pregunta de antes, eu quero responder ti, Laura, que ademais ser ahora presidente eu creo que che corresponde máis. No, responde ti. Eu respondo despois. Non, home, a ver, para conectar para unirse ao club é moi sinxelo, é máis ou menos aquí ao final todos nos coñecemos, sí que é certo que a xeración que empezamos ou os que empezamos e as que empezamos pois xa levamos máis tempo e quizáis que esas rapaces que agora teñen 17, 18 anos pois xa non os coñecemos tan directamente, pero todo o mundo, ou a maior parte da xente aquí da nosa zona, ao ser unha vila pequena, pois é o que ten, sabe que existe o fútbol gaélico, por sorte, os medios de comunicación sempre nos tratan ben, sempre nos cobren, temos as redes sociais tamén, é moi fácil, se alguén lle apetece vir probar, pois o único que ten que facer é contactar con algunha persoa do club que coñeza, contactar a través das nosas redes sociais, Instagram ou Facebook, e animarse a virnos. Tamén se pode contactar a través de teléfono e correo electrónico, que temos toda a información nas nosas redes, ou senón persoalmente. Eso non ten ningún problema e desexamos acoller a todo o mundo, evidentemente. Cando estades agora cando estades adestrando ou cando puxeches xa a data fixa ou de momento non? En homes estamos outro día arrancamos a pretempada, arrancámola a lo grande xogando un amistoso contra o Keltoi de Vigo, que foi un partido, bueno, notábase que era pretempada, pero bueno, estivo divertido, estivo bonito, que acabamos gañando. Empezamos así porque a xente como que máis lle gusta é xogar, para conectar un pouco outra vez a todos. Pero despois temos previsto adestrar, xa empezando este xoves, ou a semana que ven, os martes e os xoves ás 9 da noite. E non sei as Cerdeiras. Onde adestrades? No Cortizo, no Anxo Cortizo de Lalín. Con respecto ao equipo... Sí, o equipo femenino imos adestrar os venres só. De momento somos pouquiñas, están moitas fora e cando poden vir, pois son os venres. Para acoller a xente pois que está por estudios ou por traballo fora, non? Tamén. Sí. Sí, porque durante a semana somos, 4 ou 5 rapazas que, como non nos xuntemos cos homes, é imposible. Sí. Bueno, os venres é moi bo día para adestrar cando non hai liga. O malo é cando hai liga. Cando non hai liga está genial porque xa sigues un pouquiño despois de festa, se queres, e a xente se engancha polo deportivo e polo social. Pero o malo é un pouquiño cando é o que veía, nós tamén adestrábamos no seu momento venres e o que víamos é que, claro, cando había liga o sábado algún estaba reventado. Pero bueno, está divertido. Mira, tiñamos aí, a ver, un pouquiño historia para a xente que non coñece o club. Fundación. En que ano se fundou Herdeiras de Dais? Respondo eu, Laura? No ano 2015. O equipo masculino. Sí, e o equipo femenino... Que é isto que coincide con Ártabros. Que esta me encanta, esta foto. Ese, se non me equivoco, é o primeiro partido. Sí, de Herdeiros, en Vilatux. Mira, é que mirades para aí. Este que está mirando para arriba como se viñera un ovni. Este que lle vai cagar unha gaviota. Estos que están aquí de muñeiras. O outro que está facendo karate. Dices tú, Dios mío. Sí, moi boa. É moi representativo dos primeiros partidos dun equipo de fútbol. Sí. Está genial esta. Herdeiros fundouse no 2015, eu creo que é necesario mencionalo, foi idea de Josólio, que está nesta foto de xogador, o que ten na fila de abaixo, o que está no medio ca bola na man. Foi a súa idea, toda esta historia ya debemos a él. Porque tiña un bar que o noso equipo a fundación está íntimamente ligada a ese bar que foi histórico para nós, que era a Tasca, era onde nos reuníamos sempre.
E ali empezou a proxectar vídeos de fútbol gaélico en YouTube, de partidos do All Ireland. E, bueno, empezounos a interesar. Logo tamén coñeceu que sabía que había un equipo, que había unha liga en Galicia, non? Que xa levabades algúns anos, que que había un equipo preto na Estrada. Pois, Josoli falando con uns e con outros, montou este proxecto. Ao final viñeron os compañeiros da Estrada a facernos os primeiros adestramentos e xa empezamos a competir. Eu teño que decir que non estiven desde o principio. Empecé no equipo na segunda volta da súa primeira tempada, porque eu xogaba ao fútbol, vamos, e nada, quedei enganchadísimo. Logo, bueno, que che conte, Laura, como foi o das rapazas, que foi tamén nese ano. As rapazas foi o final, non? Foi como o final da tempada. No, empezamos a adestrar nese mesmo ano, no 2015, nun pabellón. Esta sempre vos fai sorrir as rapazas de Herdeiras. Home, gañamos a Liga sen perder ningún partido, o sea que... Subidón. Sí. Pois iso, que comezamos nese mesmo ano, pero non foi ata o 2016 cando nos metemos en Liga. Senón que acudimos a torneos. Creo que o primeiro foi un europeo que se fixo en Coruña. Ou que torneo era? Un ibérico. Sí, un ibérico. Que fora na CDA en Coruña. Sí. Que fora tamén, fora un histórico para nós, sí. Chegamos a semis. O noso primeiro partido fora contra Fillas, un equipo potente, contra un que acababa de empezar. Creo que o resultado fora como... Claro, Fillas aí estaba a tope. Sí. Creo que nos gañaron como 41 ou algo así. Pero bueno, pasámolo ben. Sí, pero bueno, non é... Claro, a ver, o problema é cando o equipo é novo todas as xogadoras, non? Pois todo, lóxicamente, igual que pasa nos homes, é que hai moita diferencia. O importante é cando xa tes unha base e incorporanse 2 ou 3 xogadoras, é distinto, é distinto. Sí. E para esas rapazas a incorporación é moito máis fácil, porque xa non tens que descubrir as cousas que non tens que facer por ti mesma, xa chas din as compañeiras, non é moito máis sinxelo. Eu creo que para agora a xente que se aproxime non ten que pensar que vai desfasar moito co resto das xogadoras. De feito, tedes a Santi ou outro Santi, que ten da Pasirana, como se chama, de Rodríguez. Santi Rodríguez, que, vamos a ver, agora mesmo é dos mellores xogadores de Galicia, vamos. Pero me refero que é simplemente un chaval coordinado que ten actitud deportiva, oye, pois... Colleuno moi rápido. Se o colle con ganas, pode progresar moi rápido. Colleuno moi rápido, empezou tamén noviño, porque ele empezou a adestrar con nós cando tiña xa 14 anos, gustoulle desde o principio este deporte, quixo aprender e os resultados son eses. Claro, un rapaz, como ti dis, que ten condicións e aptitudes deportivas, e por iso que calquera persoa, é dicir, tampouco necesitas vir de xogar en primeira división, nin de ter unha forma física, non, nós acollemos a todos e a todas, e hai moitos casos de xente que empezou nesto, que non estaba habituada a facer deporte, que responde moi ben, e que aprende moi rápido, e que pronto se acopla ao equipo e que dá un bo xogador ou xogadora. Sí, a forma física é unha diferenza, pero, a ver, o que eu creo que estar en forma sí que é importante, ao mellor non de principio, pero ir meténdose en forma, fai unha diferencia, pero quizá non é tan importante a complexión, non? De como sexa esa persona. Pode ser máis forte, menos veloce, ter unha posición no campo na que poda rendir. Bueno, pero sí que fomentar nos equipos que a mellora da condición física sí que pegan unha subida de nivel moi grande. Vos, de feito, notouse en algúns anos a diferencia, non? No aspecto físico dun ano a outro, fai... Pero o que vos digo, o importante é ter o grupo, porque despois, con afán competitivo, ti xa te pos en forma, porque ao final daste conta de que tens que adestrar. Cando
cando o grupo é sólido, cando empezas a ter un grupo que socialmente estás a gusto, os adestramentos van solos e a forma física ben. Entón, eu creo que nese sentido, pois, o primeiro, que a xente veña, que probe, despois se enganchan a forma física van a coller. Laura, contanos esta tempada, esta festa. Había un montón de xente ese día, ese partido, Isto é Pois dese, sí, non? é que nós de Lalín puxamos un bus gratis para toda a xente que quixera vir a Santiago, animarnos. Porque este é o campo de Cancelas, non? Sí. Bueno, ese partido era xogábamoslo todo, se gañábamos nós, gañábamos a Liga, se ganaba a Estrela, ganaban elas. E a verdade é que, a pesar das circunstancias que era en Santiago, eu iba con unha rotura de fibras, íbamos xustiñas, pois conseguimos ganar e de bastante. Entón, pois, non sei, foi unha alegría. Ese ano, esa tempada, gañachedes todos os partidos ou tiñades algún... ou empatarades? Ganamos... Todo No, empatarades contra a Estrela ou algo así? no, gañámonos todos. Todos. Sí. E despois xogamos a Copa e tamén a ganamos. O sea que... Doblete. Total. Sí, sí. E hai unha anécdota que Miriam, a nosa entrenadora, ese ano, a final de temporada, enterouse de que estaba embarazada de xemelgos. Entón, pois, a Liga e a Copa foi polos seus bebés. 4 copas, entonces, gaña. Aí houve 4 trofeos. Sí. Os rapaces así, momento, digamos, de máis éxito, digamos, da vosa andaina, cales foron? Máis éxito da nosa andaina. A ver, se temos que quedarnos con resultados, o ano pasado quedamos segundos na Liga e quedamos finalistas da Copa, se non me equivoco. Sí, perdemos contra Vigo a Copa no último minuto, porque tamén chegamos cas forzas xustas e poucos efectivos. Pero eu creo que sempre fomos un equipo moi competitivo. Eu acordareime perfectamente o ano que empezou o fútbol gálico en Lalín. Moitos amigos meus estaban xogando, eu empecé despois a acopleme porque, engancheme porque xogaban eles e animaron. E houve moitos partidos épicos. De feito, xa che digo, agora lembro-me no campo de Vilatuxe que foi onde se empezou a xogar, que non collía un alfiler nesas gradas, estaba todo Lalín ali vendo xogar, eu entre eles. Houve partidos históricos como esa primeira victoria ante o Dorna ali en Vilatuxe. Despois eu quedome tamén como a que para nós foi moi simbólica, que foi unha victoria no campo contra a Estrela Vermella en Santiago en febreiro no ano 2017, que fora absolutamente épico, porque nós éramos un equipo que estábamos, por así decirlo, un escalón por debaixo dos que erades os grandes, de Fillos, de Estrela, que se ganaba sempre a Liga, de Irmandiños, pero sempre competíamos, non? Éramos un equipo que éramos correosos e sempre competíamos. Ese día xogamos en Santiago contra Estrela, que eran imbatibles, a pouco máis, tiñan xente que era de top, como a Leborán, esta xente, e foron deses partidos que sempre te acordarás, deses que o das todo, que compites ata o final e fomos por diante, logo eles apretaron moitísimo e ao final acabáramos gañando, pois defendendo prácticamente debaixo da portería por un punto. E para nós fora, esa victoria fora máis, saboreámola máis que casi que gañaron a Liga, fora tremendo, a verdade. Era como a constatación de que entrabades no grupo de arriba, non? Sí, e foi como... No grupo de equipos de arriba. Pillounos como no o equipo tamén a nivel de club, de grupo, como na súa época de máximo esplendor, por así decirlo. Nos saíamos dos partidos e, íbamos todos por aí de festa, estábamos sempre, que seguimoslo facendo, temos un grupo moi unido, que é o que nos mantén competindo, pero foi así. E logo, pois tamén gañamos algunha copa, ganamos a Copa Sil contra Vigo, precisamente, o ano seguinte. Chegamos a unha final da Copa Galega tamén que xogáramos en Xove, a máis da do ano pasado,
como che digo, sempre fomos un equipo que compiteu ben desde o principio. Eu esa Eu neso sensación, estou a orgulloso. sensación que teño, a sensación que teño que tiñamos, cando ti falas desos tres así que estaban máis en punta nese momento, a sensación era que había equipos cos que se faltaba a mitad do equipo non había problema tal, pero, por exemplo, se te xogabas en Lalín, joder, pues, non podía faltar o equipo porque non gañábamos, cousas así, non? Entonces, estabas de repente tiñas que poñerte, pois eu que te defendía a ti, poñerse aí pegado como unha lapa porque non te podías despistar e tal. Entón, bueno, que esa nas rapazas igual. Na rapazas igual. Aí sí que hai un punto competitivo no voso equipo desde o comezo, que a verdad, eu creo que todos os equipos o constatan. E gustoume o que dixeches da parte de tiñamos moi bo rollo fora, porque eu agora vendo do baloncesto, isto da selección e tal, eu creo que os equipos, cando están ben fora, e socialmente, acabas conseguindo, por eso vos decía que están moi ben priorizar tamén o inicio, facer un grupo e un colectivo que se leve ben, porque se estás ben fora no campo sempre vas mellor. Sempre vas mellor, porque o das todo polo compañeiro, as críticas son de outro tipo, cando se entra nunha dinámica que fora perxudica, hai que limpar durante uns meses, decir, veña, vamos a cambiar a dinámica, vamos mellorar no social e despois volver a construir os equipos. E iso yo digo, ahora nestas charliñas teño falado tamén con varios membros de outros equipos, non? E despois, a pandemia. Chegou a pandemia, bueno, isto xa podemos por aí, bueno, a parte social, xa vedes, temos aí, puxen a foto. Estas son as copas, non? As dúas. Estes foron deses primeiro ano. Creo que este fora un torneo que organizaran en Ourense e que nos invitaran ao equipo masculino e feminino. E bueno, que fixeramos, non sei se fora un triangular ou como se organizara, pero gañáramos os dous equipos. E como puxena, bueno, mandeixa porque aí está gran parte de todos os que empezamos nesto. É unha foto moi bonita. Pois eso, o que vos decía, na parte social, pois eu creo que sempre herdeiros e herdeiras de Dais, pois foi un equipo que caeu polo xeral, supoño que habrá como todo algún que non, pero caeu polo xeral moi ben. A xente que participou na selección integrouse moi ben, de feito constame que hai boas amizades dentro da selección, non? Con respecto a vos, tanto no masculino como no feminino. Xa a proba foi como, bueno, non vou falar moito, como lle están encima algún xogador que temos aquí presente para que xogue coa selección. Mesmo durante os sábados. Entón, pois, hostia, estornudo aí. Pois, eu dixen que foi así. Pois ese vai con, hai que ter cuidado que vai con. Pois precisamente o que quería dicir é a experiencia na selección, no, dos herdeiros e das herdeiras de Dais, que sei que desde o punto de vista de amizade e de compañerismo é moi boa, pero despois a experiencia competitiva, non? Porque cando vamos coa selección sempre subimos un chanzo aí de nivel e dá gusto pelexar partidos así máis intensos. Como vivichedes personalmente pola experiencia dos compañeiros. Laura, por exemplo, Laura leva xa uns cantos campeonatos, non? Coa selección. O primeiro foi o de Lorient, no 2018. Bueno, a ver, era o meu primeiro campeonato coa selección, iba así con medo, pero a verdade é que foi unha experiencia moi boa e moi... Paseino moi ben, fixen boas amizades que aínda perduran na actualidade. Espero retirarme no Mundial de Derry deste ano. E que nos toque contra Francia e lles gañemos. Sí, pero non pode facer a muñeira, acórdate, defensas de muñeira non se pode. Acórdate. Xa nos deixaron claro que as defensas de muñeira tampouco, e non se pode recibir golpes na cara tamén. Eso é moi importante tamén, que senón son cartóns amarelos, acordadevos.
Mi madre. Eu mira que son tranquilo, e fun pa casa, mi madriña, dándolle voltas na cabeza. Eu miraba aí e digo, pero se fixo a muñeira. Pero bueno, son cousas que pasa da competición. Eu creo que Francia-Galicia en femenino, en masculino xa, hostia, pero en femenino e o Francia B, Galicia B deste ano, Tamén. tres cuartos do mesmo, ¿no? Que tamén pois foi sobre todo daba gusto ver a todas as xogadoras de Galicia A e de Galicia B pois celebrando e tan contentas. Eu aí estaba con retransmisión, xa deixei a retransmisión, fun aí a aplaudir ao lado. Está claro que é un dos grandes clásicos do gaélico europeo, porque eu desde que estou na O mundial é selección... moito máis difícil, de todos modos. Sí, pero por exemplo, bueno, xa en Lorient, que tamén foi o meu primeiro campeonato ca selección, xogáramos unha final que fora épica, gañáranos eles ao final de 5 puntos, pero o partido pudo ir para calquera, meteran ao final un gol, creo, cando se lesionaron o noso porteiro, bueno. Pero son todos os partidos épicos, porque despois o do Mundial, que tamén tuvemos que ir á prórroga, e un penalti nos deixou fora en oitavos ou en cuartos, xa non lembro. Sí, a previa de son partidos que gusta moito xogalos, sinceramente. O Mundial, o meterse nas rapazas, pois Nova York tamén, pero Canadá é fortísima, as de Canadá son físicamente todos os anos, son físicamente moi teñen sempre no medio do campo tal, é moi difícil, hai que facer un traballo físico de preparación para esos torneos moi grandes. E nos rapaces entran todos os equipos americanos, que son máis. Sí, o Mundial. San Francisco... Eu quedei abrallado co nivel que había o ano pasado, bueno, fai 2 anos en Waterford, había equipos... Ollo que o masculino despois, na repesca e tal, competiu contra os americanos brutal. Sí, competimos a Nova York, ao final gañáronos, pero foi un partido no que lle plantamos cara. Pero é o que che digo, a selección galega é un dos grandes valores que temos no fútbol gaélico galego, e a mí, sobre todo, eu destaco que, aparte de coñecer un montón de xente que somos moi amigos, para min é unha forma de xogar contra equipos de bo nivel, de competir ben e, sobre todo, de aprender moitísimo deste deporte. Sí, suaviza, ten a vertente competitiva, despois suaviza moito os ánimos entre equipos a nivel galego, porque cando xogas cando tes é a preparación, sobre todo, dos torneos. Pois, os, digamos, entre comillas, pois mellores xogadores ou que moitas veces son os máis implicados, non sempre, pero moitas veces, nos equipos, lévanse ben entre eles e teñen amizade e tal, eso a hora dun conflito sempre median, e despois gustoume moito a idea de que incorporasen as seleccións B e que se podan presentar nos máximos torneos se a economía o permite, non? Porque é darlle esa oportunidade a unha segunda fila de xogadores que, ao mellor, técnicamente non chegan ao nivel, pero de implicación seguramente sí, que participen, porque os xogadores que participan nesos torneos fican e tiran dos equipos, ademais. Solen ser os que collen roles, moitos casos son os que collen roles directivos nos equipos. Bueno, levamos 28 minutos, vou cumprir moi ben o que me mandaste. Recordade que teñen que ir a dormir, hai que telo claro. Entón, é que me insistiron moito, que eran horarios moi tardes destos directos. Entón, recordar que están nese período de captación de xogadores e xogadoras, que é un momento bon para entrar a participar no equipo, porque aínda que as competicións están á volta da esquina, pois hai tempo para un mes, 2 meses, 3 meses, coller un pouco a cumplir e ir collendo, mentres tanto, a base de xogo. Non sei se tedes algún patrocinador en concreto novo ou seguides cos mesmos que queredes aproveitar o vídeo, os nombramos, que eso sempre hai que... Ou estades buscando tamén algo para este ano? Non sei. Non, seguimos co mesmo que tiñamos. De momento non buscamos nada máis porque, bueno, polas consecuencias do coronavirus, as empresas non están de todo ben como para irlles pedir cartos. Estades con Oxe, que
Hoxe é o que máis cartos aporta, pero despois temos outras pequenas empresas que, bueno, O sea, algunha... claro, o sea, máis se hai unha empresa que en pequena escala pode axudar, está ben vida que tampouco queredes ahora ir a esquilmar as empresas, non, que están tirando para adiante. Claro. Moi ben. Bueno, hoxe é queixería, é empresa de queixos exclusivamente ou ten outra parte máis? É só de queixos, creo, é unha cooperativa de queixos, non? Sí. Leva xa bastante tempo, non? Porque antes non sei se como patrocinador principal, pero xa aparecía nos colaboradores, polo menos do club, non? Pois eu non sei se empezaría a patrocinarnos sobre o 2018, máis ou menos, antes do coronavirus. Sí, foi ese ano Pero antes. sempre participou cos equipos deportivos. Por exemplo, foi o patrocinador do equipo de fútbol do meu pai durante moitísimos anos. E despois con nós. Pois eso hai que agradecerllo a esas empresas que incluso nestes momentos difíciles pois apoian e apoian pois eso. Que se cree comunidade, que se cree que se deporte na mocidade, non? Pois un ocio pois eso. Que eu creo que, bueno, lógicamente ten a parte de festa, non? Pero en xeral é un ocio moi saludable, non? Para a xuventude. Dan, unha cousa, Santalla, que camiseta levas? Que non che pregunte. Levo a camiseta de Galway. Hombre, Sí, este ano non fixeron nada mal. Non. Eu Como tes precisamente esa este ano, camiseta? bueno, eu desde que empecé a xogar a isto, eu sou unha persoa que cando me meto nunha cousa normalmente gústame pois facelo en serio. Empecé a seguir un pouco o que facían en Irlanda. Empecé por ter unha de Kerry e logo dixen, bueno, pois vamos a ampliar un pouco a colección. Esta creo que a mercara tamén e logo teño a de Mello que me arreglara a Laura precisamente. Nada, pois tiña aí no armario e pois creo que pegaba ben con esta entrevista porque iba a poñer a de Herdeiros, pero teño aínda na lavadora do último partido e polo menos ter algo que bueno, que reflite o noso deporte. Galway teñolle especial cariño, non sei por qué. Moi ben, a ver se este ano a ver se organizo podemos estar en Derry por ali, aínda que sexa só un día e despois aproveitar para visitar Irlanda. Bueno, moitas gracias por facer tempo. Sei que hai traballo e pola semana eu creo que Herdeiros e Herdeiras de Dais pois é un equipo que por toda Galicia ten bastante máis cariño que haters. Entón creo que todo o que sexa pois dar a coñecer o voso traballo e que a xente se dé conta de que é un bo momento para sumarse, para tentar coñecer o fútbol gaélico e participar nas competicións, pois eu encantado de darlle voz. Deixo vos dormir, vale? Dani ainda ten aguante, pero Laura vexo a cara de cansada, vale? Que garde forzas, que ten que chegar o venres ben para adestrar. No, pois precisamente este venres non vou ir que empezan as festas de Lalín. Eso é unha excusa. Estábame falando Andrés, que é o adestrador das rapazas, de facer un adestramento mixto xoves. Eu creo que pode ser unha boa alternativa neste caso. Pois eso, aproveitade cando estedes os que estades pola zona, que vades ir ás festas, cando estedes por ali tomando algo, vades ali, oye Laura, mira, como fago para entrenar, tal. Pois No, a técnica de fichaxe saindo de festa aplicámola sempre, sempre. Ás veces funciona, outras veces non, pero bueno, intentámolo. Que teñan o fígado todavía funcionante. Bueno, pois moitas gracias, rapaces. Sodes sempre moi agradables. Deixo vos descansar, non quero que me collades manía para que a metade da tempada contadesme como vai a cousa e nada. Moitas gracias. Xa sabedes, Herdeiros, Herdeiras de Dais, comarca da Deza, o que queira xogar, a apuntarse. Eso mesmo. Veña, gracias a ti, Pablo. Chao, boa noite. Hasta mañá, chao.